Moi boas noites, sexan benvidas e benvidos á información en Estrada Televisión, un día no que se oficializaba por parte do Goberno Central un recurso contra a lei de caixas que promovía a Xunta de Galicia. Hai, por certo, xa movimento en canto a esa situación e falaremos hoxe coa voceira do BNG no Concello Estradense, a primeira teniente alcaldesa Raquel López Doce, xa que o propio BNG presentaba unha moción para debatir no vindeiro pleno de apoio precisamente ao acordo que se tomaba xa na Xunta de Galicia, ou mellor dito, no Parlamento galego, de consenso e de apoio ás caixas galegas. Despois falaremos dese asunto, pero antes, como cada día, en titulares lembramos os principais argumentos que a partir de agora nos ocuparán neste tempo de información. O BNG presenta unha moción para instar ao Goberno estatal a respetar a autonomía de Galicia en canto á fusión das caixas galegas. O monologuista de recoñecida trayectoria, que é Miguel Lago, galego, e que pertenece ao grupo que están actuando na canle Paramount Comedy, que nos mostra un traballo que xa triunfou en Barcelona. O Concello da Estrada axudará as agrupacións e asociacións veciñais a solicitar as axudas do Programa de Acción Comunitaria, a PAC 2010. Mañá, mércores, terá lugar unha nova sesión da Escola de Familia para nais e pais con fillos en secundaria e primaria. Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro. O que necesitas é estar seguro. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro. Cuntis 2010, 13ª Festa do Lacón con Grelos, o 21 de febreiro. Actuación da Agrupación Municipal de Música Baile Tradicional de Cuntis. Segundo Vespalacón. Mostra de entroido tradicional cos caretos de Podence, Portugal. A camelia no Lacón con Grelos, máis de 100 metros de exposición das distintas variedades desta flor. Exposicións, obradoiros, feira de artesanía, produtos agroalimentarios. Enterro do Chapante.
O xantar permite facer unha reserva previa para grupos chamando ao Departamento de Cultura do Concello de Cuntis. Vivo Entroido en Cuntis. 13ª Festa do Lacón con Grelos o 21 de febreiro. Máis información en www.turismodecuntis.com. Ven a Cuntis e vive un Entroido distinto. Temos arestora comunicación coa Isla Margarita en Venezuela. Ali atopase Manuel Brea, que saben vostedes é aquela persona, aquel estradense que nos comunicaba vía correo electrónico a súa necesidade de contactar con os familiares. Señor Brea, para vostede moi boas tardes. Buenas tardes. Bueno, que tal por Isla Margarita, por certo? Por aquí moito ben, así moi ben. Ahorita todo, hai bastante sol, non hai tanta chuvia como lá. Bueno, a temperatura que teñen agora mesmo, que grau ronda? Anda sobre os 33. Digo pola envidia que temos todos por aquí con esas temperaturas. Bueno, o motivo da miña chamada é simplemente, xa vostede contactou cas seus familiares aquí na estrada, verdad? Pois sí, xa chamou unha prima, pude falar con miña tía, con dúas primas, bueno, unha prima directa e unha que siga abaixo, que foi a que chamou a primeira, a pequena. A de 15 anos foi a que tomou a decisión de facer a primeira chamada. E canto tempo leva vostede sin ter contacto con a súa familia? Canto tempo levaba? Bueno, o sea, diré de decir da estrada 43 anos. 43 anos. Con miña tía debo ter que ela pasou por aquí por la isla como, pois, fonte de sobre 25, 26 anos. Por canto tempo leva vostede en Venezuela? 43. Dende que se marchou para ali prácticamente, entón? Desde que me vin, non volvín. E cal é a súa situación personal? Bueno, non sei se ten pensado en algún momento poder vir hasta aquí, hasta Galicia ou algo así. Bueno, precisamente parte desta búsqueda que, bueno, vou de visita, non a Galicia o mes de abril. Ah, ben, ves aquí o mes de abril? A mes de abril vou de visita porque eu teño unha filla xa vivindo en Galicia. Ajá. A situación normal, tranquila, non é de gran situación, pero tampouco é das peores. Se vivo normalmente, tranquilo. A que se dedica vostede? Porque viaxa bastante por Venezuela, non? É construcción. A construcción. A construir. Eso estamos, pero... Entonces, bueno, buscando, encontré a televisión y digo, bueno, voy a ver que algo tenga que haber en la estrada. Por suerte todavía hay bastante familia en la estrada. Evidentemente. E venos habitualmente por internet, claro. Por internet, que de hecho, pues, aí normalmente non vía a televisión da estrada, pero puse a buscar, vou a buscar as cadenas de televisión de España, encontré a estrada, pues, mi maior alegría foi eso, en poder ver eso, dije, primeiro pocho máis coitada, a ver si era realmente da Villa Estrada, era de noite, aquí, pois alá era moito máis, claro. Non estaba destraballando. Claro, estábamos xa con a programación nacional, con Popular Televisión. Entonces, bueno, al día siguiente intenté irnos nuevamente, dije, esto sí es el sitio, luego entré a buscar, conseguí una dirección de correo, que por eso hice un correo electrónico para poder hacer el contacto. Pois, bueno, simplemente era a nosa intención saludalos, xa non roubamos máis tempo, que teremos tempo de falar e vernos aquí no mes de abril, cando vostede se chegue ata aquí, hasta Galicia, esta estrada concretamente, para saludarnos en persona e, por suposto, para compartir recordos e situacións. Unha última cousa, como está a comunidade galega en xeral en Venezuela neste momento? Bueno, hay de todo. De toda la comunidad está en buena situación, como todo. Como en todos lados. Pero en este momento toda Venezuela está en situación crítica. Ahorita estamos en emergencia nacional que electricidad. Sí. Pero hay que ir elevando a ver si salimos de esta situación, algo se pone mejor. Ogallá sexa así. Manuel Brea, moitísimas gracias de verdad por atendernos. Un saludo para os seus amigos de Venezuela e a seguir vendo aínda momentáneamente a televisión estrada por internet. Bueno, gracias de mí para ustedes por hacer todo lo que se hicieron por mí, porque eso fue algo muy grande. Un aperto moi forte, Manuel. Gracias, igualmente, pues. Pois moi boas tardes, boas noites para aquí, boas tardes para vostede.
no día no que se oficializa dende o Goberno Central un recurso sobre a Lei de Caixas galega, polo tanto, volvese a poñer encima da mesa ou xudicializar, un asunto que en principio é un asunto autonómico e que ten unha contestación tamén dende o propio Parlamento de Galicia, dende o Concello Estradense móvese ficha, neste caso faino o Grupo Municipal do BNG, un BNG que vende presentar unha moción no Concello da Estrada para precisamente que se posicione o propio Concello Estradense a favor da situación que xa se fixo no Parlamento galego, é dicir, a asignatura, por así decirlo, para defender a soberanía de Galicia neste e noutros asuntos. Está con nós a voceira do BNG, do Grupo Municipal Estradense, Raquel López Doce. Raquel, moi boas noites, e gracias por achegarte unha vez máis esta Estrada Televisión. Hola, boa noite, e grazas a vos, como sempre, por convidar. É unha situación curiosa, alo menos en canto ao que se está vivindo, posto que se está inserindo directamente no que é a autonomía de Galicia en un asunto que en principio non parecería tan importante. Efectivamente, estáse inserindo, como ti ben dís, porque a Lei de Caixas de Aforros de Galicia, que vende a aprobar por ampla maioría o Parlamento galego, non se diferencia sustancialmente de outras leis recentemente aprobadas noutros territorios do Estado, e esas leis, como a vasca, a andaluza ou a catalana, non foron recurridas polo Goberno do Estado, non se plantexou ninguna cuestión de inconstitucionalidade, que sí parece que aprecia o Goberno do Estado no caso desta lei das caixas galegas, cando son, como dicía, sustancialmente idénticas, non? Entón, desde logo entendemos que non é unha cuestión de legalidade, é unha cuestión de decisión política, e pois o Goberno do Estado terá que aclarar cales son os motivos polos cales se decide a presentar este recurso. A moción que nos presentamos hoxe pola mañá no Concello da Estrada, o que ven é a demandar un pronunciamento expreso do pleno da nosa corporación en apoio a un manifesto que foi asinado o pasado día 5 de xaneiro, o venres pasado, no Parlamento de Galicia, o 5 de febreiro. O 5 de febreiro, perdón, efectivamente, sí, que estamos en febreiro xa. Foi asinado, ademais polo BNG, polo Partido Popular, polos sindicatos maioritarios, pola CIGA, por UGT, por Comisións Obreiras, e tamén pola Asociación de Empresarios, non? É dicir, casi todo o tecido sociopolítico galego asinou este manifesto, e nos entendemos que todos os concellos deben de pronunciarse a sí mesmo, porque é un tema importante, non? O que nos xogamos é o noso futuro económico, por así decirlo, unha das patas que teñen que axudar a construir ese futuro económico. O feito de que se impida a aplicación da Lei de Caixas e que non poidan renovarse as súas direccións, vai a supoñer un atranco nunha medida que entendemos todos os que suscribimos este manifesto e votamos a favor tamén no Parlamento desta Lei de Caixas, que sabemos polo contexto económico a situación de crise que se orixinou é unha crise financeira, non é unha crise de outro tipo. Sabemos que as pequenas entidades financeiras, caso de Caixa Galicia e caso de Caixa Nova, non van a sobrevivir tal como se está regulando o mercado neste momento, e van a ter que máis pronto ou máis tarde fusionarse con outras entidades para superar ese límite mínimo, non? Que se estableceu nos 50.000 millóns de euros como capital para non estar en risco. O feito de que non se fusionen as dúas caixas galegas entre sí implicaría que se fusionen con caixas de fora, co cal, como son máis pequenas que outras caixas do resto do Estado, como Caixa Madrid, por exemplo, trasladaría o centro de decisión a onde está a sede desas caixas e situaría fora do país, non? Sabemos como é o tecido económico do noso galego. Son máis ben, é dicir, a maioría son as pequenas e medianas empresas, e unha caixa galega ben dimensionada, dirixida a apoiar o desenvolvemento económico centrado no noso país, contaría co apoio desa nova entidade financiera. Se non temos ese instrumento aquí, pois a verdade é que o tecido socioeconómico sufriría
as consecuencias negativas. Vai máis alá do mero político, posto que se está falando realmente de futuro, estáse falando de que para artellar un país é necesario precisamente contar cos medios económicos ou medios financeiros suficientes para facelo. Se dependes de fora, pois dificilmente poderás facelo aquí. Pero hai unha segunda parte que si é política, e é que, bueno, neste momento aquí vos estades, o BNG está gobernando en coalición co Partido Socialista, e o Partido Socialista en ese pleno e en ese debate non sei cal será a súa decisión, porque ao menos no Parlamento evidentemente non quiso apoiar ese manifesto. Pois efectivamente eso é así, aínda que o Partido Socialista apoiou, é dicir, a primeira decisión de que urxía unha nova lei de caixas e que tiña que tramitarse polo trámite de urxencia, e que ademais se facía un apoio explícito a unha galeguidade das caixas. Ese pronunciamento foi unánime das tres forzas políticas que temos representación na Cámara. Si ben é certo que a posteriori, cando esa nova lei que se valorou que era imprescindible tomou corpo, pois foi cando o Partido Socialista se desmarcou. Neste tema tamén é o que ostenta evidentemente o Goberno do Estado e o que está presentando este recurso. É posible pensar que o Partido Socialista a nivel local pois non apoie a adhesión do Concello da Estrada a este manifesto. Tamén é certo que todo o mundo sabe que no Concello da Estrada hai unha coalición de goberno integrada por dúas forzas políticas que temos moitas coincidencias, temos cales son as necesidades que ten o Concello da Estrada, como temos que afrontalas. É unha tarea que temos asumido en común, pero temos diferencias. Unha das diferencias pois é manifestase en cuestións como esta, non? E pode dar o caso hipotético en un pleno de que os votos do BNG, en este caso tamén da oposición na Estrada, como pode ser o Partido Popular e non escritos, pois sería a maioría e poderían, contra a opinión do que en este caso é o Partido Socialista da Estrada, levar esta moción adiante. Pois, efectivamente, as matemáticas non enganan, claro, as matemáticas son así. E además sería a primeira votación que perdería, en este caso, o Partido Socialista. Iba a decir o Grupo do Goberno non, porque o Goberno está esos dous, pero sí o Partido Socialista na Estrada. Sí, é unha posibilidade, tamén é unha posibilidade de que cando se estude esta moción na comisión informativa correspondente e despois vai a pleno, tamén é posible que o Partido Socialista, atendendo as razóns, os argumentos, pois o Partido Socialista da Estrada, o Grupo Municipal, apoia a moción. Eso tampouco sería... Pero hai unha cousa tamén clara, e é que, a pesar de todo o trámite, os dados están votados, que xa se soe dicir, e tamén neste caso vai chegar un pouco tarde a moción, posto que ese recurso está oficializado. Non sei cal pode ser o percorrido, pero en todo caso xa vai ser un percorrido primeiro xudicial, despois de crispación, evidentemente. Si, é posible. Desde logo, nos o que agardamos, e por iso, o BNG da Estrada non é o único grupo municipal do BNG de todo o país que presenta esta moción, senón que se está facendo en todos os concellos de cara a conseguir un objetivo, e é que o Goberno do Estado retire ese recurso que finalmente hoxe formalizou, non? É dicir, está a tempo ainda antes de que se falle o recurso, que se fallará a favor da comunidade autónoma, porque non hai ningunha cuestión inconstitucional no texto desta lei, pero sí pode demorar o tempo, claro, pode demorar o tempo e meter paus na roda desa posible fusión, cando sabemos que hai entidades financeiras fundamentalmente de fora de Galiza, non me refiro nin a Caixa Nova nin a Caixa Galicia, sino a situación de Caixa Madrid ou a situación da Caixa do Mediterráneo ou outras entidades que si teñen apuro por fusionarse, están establecendo xa a negociación con Caixa Galicia, por exemplo. Esa demora si pode supoñer que haxa situacións irreversibles, non? É dicir, que se algunha das dúas caixas adopta a decisión de fusionarse, acabouse, é dicir, xa non hai posibilidade de ter unha gran caixa galega solvente que poida servir o que falábamos antes, o financiamento das pequenas e medianas empresas, que invirta toda a súa obra social no noso territorio, é dicir, todos os beneficios que supón esta medida. E como comentaba, do que se trata é de visualizar que
todo o país está en contra da formulación dese recurso e é un clamor todo o país en demanda de que as dúas caixas galegas se fusionen e que o aforro, o esforzo que facemos as galegas e os galegos, o diñeiro que metemos maioritariamente nesas caixas, porque non, é dicir, a maior parte do aforro se deposita nas caixas e non nos bancos, os beneficios que xera o aforro que nos depositamos nestas entidades revirta aquí e non vai a revertir noutros territorios, que para eso están os cidadanos de outros territorios. Por eso, ademais, entre outras cousas, as caixas teñen esa obra social que acompaña sempre o que é o seu desenvolvemento, que ademais é por lei obligatorio que reinvirtan parte deses beneficios precisamente en actividades sociais, desde culturais, teatrais, pero tamén a nivel social dentro do país. Efectivamente, non só, é dicir, o que máis, é dicir, o feito de que as dúas caixas que nos temos sexan de reducida dimensión, vendo a escala de outras entidades, pois o que fai é que se quede moitas veces a súa obra social en cuestións culturais, que é moi importante, pero pois pode quedarse en exposicións, en ciclos de teatro, pode quedarse en apoio a pequenas iniciativas, que está moi ben e é necesario, pero hai outra parte da obra social, que é a promoción do emprego e do desenvolvemento económico, que podería ser moito máis eficaz, poderían conxuntamente destinar cos mesmos recursos ou ser xestionados conxuntamente, poderían ser moito máis efectivos para promover ese desenvolvemento económico a través da obra social. Que, como digo clásico, que boa falta nos está facendo a todos. Eu creo que sí, sobre todo nestes momentos de crise económica, que eu non perdo a esperanza, é dicir, o sistema económico no que estamos desenvolvendo nos ten ciclos, hai ciclos de crecemento e ciclos de crise como é o do momento, sairemos adiante, pero desde logo coas mans cruzadas e deixando marchar os elementos que nos poden apoiar non vai a ser, E sobre todo, se saímos con esa situación, non sairemos hacia ben, senón sairemos en unha situación en campo embarrado, en definitiva. Raquel López Doce, moitas gracias por chegar ata aquí, ata esta televisión, contarnos un pouco polo miúdo a situación, unha situación que non é baladí, a pesar de que pareza para moitos de vostedes, seguramente, para min, como unha situación un pouco lonxana, por aquilo que estamos falando de macroeconomía, caixas de demais, estamos falando do día a día, estamos falando en definitiva de algo máis importante, que é a soberanía de Galicia dentro do que son as propias decisións. En ese senso hai un acordo que temos de lembrar no Parlamento, e orallá tamén o Concello da Estrada e todos os partidos, incluído o Partido Socialista, voten a favor desa moción e poida de alguma maneira posicionarse na foto tamén o Concello da Estrada como un concello a favor da soberanía de Galicia e a favor do noso futuro. O dito, gracias e moi boas noites. Gracias a vos, boa noite. Hoxe presentábase a programación cultural do Concello estradense para os vindeiros meses. O teatro é o punto de referencia, pero tamén hai algunha actuación musical. Das programacións dos actos que terán lugar no teatro principal e dos prezos que se rixirán durante os vindeiros meses, falaba esta mañá o concelleiro de Cultura, Manuel Samartín Novelleiro. A marca empezará o 19 de febreiro, próximo 19 de febreiro, para rematar a finais de maio o 28 de maio. Quer dicir que, a parte desta programación que temos xa confirmada cerrada, hai outros acontecementos, outros espectáculos, outras actividades que complementarán a esta programación. Ben, empezaremos o 19 de febreiro, como digo, con Matarile Teatro, que nos presentará o seu traballo Cerrado por aburrimento. De Matarile Teatro está prácticamente todo itos, porque é unha das compañías galegas que máis proxección teñen tanto a nivel de España como de Europa. Pasamos ao mes de marzo. O mes de marzo comenzará o día 4 de marzo ás 8:30 da tarde con a actuación da banda juvenil e a orquestra do Conservatorio de Música da Estrada, con entrada gratuita. Ali podremos contemplar e admirar o traballo que se ven realizando nesa institución municipal. O 7 de marzo
temos o monologuista de recoñecida trayectoria, que é Miguel Lago, galego, e que pertenece ao grupo que están actuando na canle Paramount Comedy, que nos mostra un traballo que xa triunfou en Barcelona e que agora recala aquí na Estrada. O 19 de marzo o Teatro do Morcego preséntanos a obra que temos unha das máis importantes e máis interesantes, e con un gran con moitos actores coñecidos e recoñecidos, como é a obra Cabech, e que xa estivo, esta montaxe xa estivo en Estados Unidos e na Gran Bretaña. A entrada serán 5 euros, como sempre o precio é de 5 euros, salvo unha que despois diremos. O 26 de marzo, Liño de Cuco vai nos a presentar o seu último traballo, en entrada gratuita, a 9 da noite, 26 de marzo. Pasamos ao mes de abril. O 16 de abril, teremos Éxitos, de Ticina Teatro, que é unha das compañías que máis bons recordos nos deixan cada vez que pasan por aquí pola Estrada. E o 23 de abril, como decía, pois teremos aquí a honra de recibir a Leo Bassi con seu traballo Utopía. Leo Bassi dos cómicos de máis renombre e máis imprevisibles que nos podemos encontrar no mundo do espectáculo. Aí a entrada será de 10 euros. Despois pasamos a maio, empezaremos os 7, 8 e 9, ese fin de semana, pois Palabras encadeadas de Talía Teatro. Isto é unha nova traballo, é unha nova presentación do teatro en que os espectadores verán esta obra desde unha nova perspectiva que deixamos aí así, en nova perspectiva. Bueno, ao redor da Semana das Letras Galegas, e tamén coincidindo coa festa do Salmón, pois teremos unha serie dedicada á música de cámara, á música clásica, á música culta, e que empezará o 13 de maio ás 8:30 coa Orquestra do Conservatorio da Estrada, entrada gratuita. O 19 de maio a Orquestra de Cámara do Conservatorio de Vigo, tamén con entrada gratuita, e o 22 de maio a Orquestra de Cámara Gallega, con entrada gratuita tamén ás 8:30 da tarde. E cerrarase esta programación o día 28 de maio, ás 9 da noite, con masterclass con Mabel Rivera como protagonista, a actriz que todos coñecemos a través do seu traballo, sobre todo no teatro, xa estuve aquí na Estrada varias veces, e tamén a través da televisión. E con isto termina a programación do primeiro semestre. O Concello da Estrada axudará as asociacións veciñais que así o demanden para solicitar axudas da PAC. Xa saben vostedes que é ese programa que auspicia a Deputación de Pontevedra. O Concello da Estrada axudará as agrupacións e asociacións veciñais á tramitación de solicitudes das axudas englobadas dentro do Programa de Acción Comunitaria, o PAC 2010. As bases da convocatoria deste ano foron publicadas hoxe no Boletín Oficial da provincia. A regulación destas axudas establece que poden ser solicitadas para o financiamento de dous tipos de actuacións, como son a mellora do medio rural e o desenvolvemento das agrupacións veciñais.
A primeira das liñas engloba actuacións como o arranxo de fontes e lavadoiros, a canalización de augas ou o acondicionamento de viais coa intención de mellorar as condicións de vida dos habitantes da zona rural. Estas axudas só subvencionan a adquisición de materiais e a compra de maquinaria, pero non a man de obra. A segunda liña de financiamento vai dirixida ao desenvolvemento das agrupacións veciñais de cara a subvencionar o arranxo de locais sociais e culturais, a adquisición de mobiliario e a compra de material informático ou electrodomésticos, entre outros. Dende o Concello da Estrada estáse a informar as asociacións de veciños sobre estas axudas mediante o envío de cartas. Ademais, a Administración local colaborará coas entidades veciñais na tramitación das axudas. Os interesados en solicitar estas axudas a través do Concello poderán achegarse ao edificio consistorial en horario de oficina para así recabar a axuda necesaria, xa que o prazo para presentar solicitudes remata o día 26 de marzo deste ano. Mañá mércores, en capítulo social, tamén lles contamos que terá lugar unha nova sesión da Escola de Pais. Mañá, e a partir das 8:15, celebrarase unha nova sesión da Escola de Familia para pais e nais con fillos en secundaria e primaria, organizada polo Departamento de Servicios Sociais do Concello estradense. Esta sesión versará sobre algunhas estrategias eficaces para que as nais e pais teñan unha maior capacidade para comunicarse cos seus fillos co fin de mellorar o entendemento na familia. Unha pausa para a publicidade, volvemos de inmediato. O tempo e os números da sorte. Galicia quedará na xornada de mañá a mércores baixo influencia dun anticiclón centrado sobre as illas británicas, aínda que o centro de baixas presións situarase preto de Lisboa e deixará algunha inestabilidade atmosférica. Con esta situación teremos que agardar intervalos anubados en toda a comunidade. As temperaturas mínimas ascenderán de xeito entre lixeiro e moderado, con xeadas en zonas do interior. As máximas estarán sen cambios significativos. Os ventos soprarán de compoñente leste, frouxos en xeral con intervalos de moderados no litoral norte. A combinación gañadora do sorteo da Bonoloto de onte luns é a formada polos números 1, 4, 25, 28, 37 e 40. Complementario o 30, reintegro o número 2. No cupón da 11, o número agraciado foi o 31.036, 31036. Cuntis 2010, 13ª Festa do Lacón Congrelos, o 21 de febreiro. Actuación da Agrupación Municipal de Música Baile Tradicional de Cuntis. Segundo Vespalacón. Mostra de entroido tradicional cos caretos de Podence, Portugal. A camelia no Lacón Congrelos, máis de 100 metros de exposición das distintas variedades desta flor. Exposicións, obradoiros, feira de artesanía, produtos agroalimentarios. Enterro do Chapante. O xantar permite facer unha reserva previa para grupos chamando ao Departamento de Cultura do Concello de Cuntis. Vive o entroido en Cuntis. 13ª Festa do Lacón Congrelos, o 21 de febreiro. Máis información en www.turismodecuntis.com. Ven a Cuntis e vive un entroido distinto. Os martes é tempo para a opinión. Neste caso, os martes a voz e a imaxe é a do mestre David Otero. Boa noite a todas e a todos. A verdade é que xa estamos fartos de que nos queiran dividir e mesmo ata destruir. Que se nos negue o futuro. Onde vai a construción de pontes de amor? Dese amor tan necesario. Cantas pontes fan falta. Cantas pontes contra tantos muros. Todos vimos do pó das estrelas, pero
collemos e obramos por distintas culturas, distintos pensamentos, distintos idiomas. As linguas e as culturas son quen nos colocan xuntos, e niso non lle temos que ter medo ás palabras. Velaí a nosa vocación pola bondade, velaí tamén porque a palabra amor non ten sinónimos, velaí porque é preciso soñar xuntos desde quen somos, nin máis nin menos, que xa estamos fartos de vampiros parásitos, xa que as linguas, os povos e as culturas non son mercadorías, non son negocios, por moito que algúns se empeñen en dicir. As culturas e as linguas son bens comúns, tesouros que compartir en igualdade. E por iso, nós, desde a Estrada, seguimos teimando na esperanza. E por iso non podemos nunca situarnos no bando dos verdugos. Por iso mesmo, o noso futuro está moi ligado á comprensión do noso pasado, e así pensamos que a nosa cultura, a nosa lingua, non son lixo, nin materia desbotable de ningún consumo, simplemente. E diso direi afirmativamente que os povos non son estúpidos, si que os queren volver estúpidos, desde algúns poderes e representacións, si que os queren volver, e iso sí que é unha maneira de odio á democracia. Os povos non son estúpidos, vólvenos, por veces. E no referido a culturas e a linguas, todos temos a obriga de promover a idea limpa de que as culturas non son individuais, pero as culturas tampouco son universais. O mesmo pasa coas linguas, que non son individuais, que son colectivas, que non son universais, que son de pobo, colectivas. As linguas son de grupo. A través delas, cada quen coa súa, comparte rasgos comuns e fanse povos diferentes. Ninguén debe explicarse, ninguén debe disculparse por utilizar a súa propia lingua. Ninguén. Unha lingua que negue a outra, que lle negue vida, valor e progreso, iso nunca o fará no meu nome. Nunca o fará no meu nome. E recorden que os verdugos e as víctimas non poden poñerse no mesmo raseiro. E hoxe, desgrazadamente, hai moitos verdugos e tamén hai moitas víctimas. Hoxe hainos e hainas. Boa noite. E antes da despedida, lembramos titulares. Pois sim, se chamou unha prima, pude falar con miña tía, con dúas primas, unha prima directa e unha que siga abaixo, que foi a que chamou a primeira, a pequena. A de 15 anos foi a que tomou a decisión de facer a primeira chamada. E canto tempo levou? O BNG presenta unha moción para instar ao goberno estatal a respetar a autonomía de Galicia en canto á fusión das caixas galegas. O monologuista de recoñecida trayectoria, que é Miguel Lago, galego, e que pertenece
o grupo que están actuando na canle Paramount Comedy que nos mostra un traballo que xa triunfou en Barcelona. O Concello da Estrada axudará as agrupacións e asociacións veciñais a solicitar as axudas do Programa de Acción Comunitaria APAC 2010. Mañá, mércores, terá lugar unha nova sesión da Escola de Familia para nais e pais con fillos en secundaria e primaria. Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro. O que necesitas é estar seguro. Básicamente en ti. En Seguro San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguro San Martín, a confianza nun seguro. E punto de final, señores, por ese este tempo de información. Aquí queremos rematar para citalos para mañá, mesmo sitio, mesma hora, aquí en Estrada Televisión, e queremos facelo con outra entrega do Entroido, neste caso, unha vez máis, o que xa se viveu fai uns días en Santeles. Xa saben que son precisamente as comparsas de Santeles, a tropa de Santeles, a que tomará a estrada precisamente no día grande do Entroido. Pero nós xa nos estamos anticipando e ofrecémoslle para hoxe poñer un broche de ouro a este informativo precisamente outro anaco de esa actuación xa que fixo a tropa na súa terra en Santeles. Con ela poñemos punto e final e mañá, mesmo sitio como xa lle decía, en mesma hora, aquí en Estrada Televisión. Ata mañá, moi boas noites. Son un correo valiente que ten moito que contar. Eu non quero que te esforces inventando tonterías. Inda que seamos irmáns, non vou creer o que ti digas. O único que eu quixera é intentar conversar, a ver si todos unidos a parroquia pode mellorar. E non podes mellorar, non te fagas o valiente. O que debes de facer é deixar de outra xente. Os que poden facer algo non tenen a intención. Por eso hai que ponerlle as pilas, facer unha revolución. Os mandos desta parroquia tenos a xente adecuada e farán todo o posible para que non falte de nada. Ni a alcaldesa ni a xunta, ni siquiera asociación. Aquí ninguén vai un dedo, hai que darlle unha lección. Non viñades protestando, sin antes poder demostrar que faríades máis no sitio en caso de poder probar. Para saber o que outro faría, hai que deixarlle o lugar. E aquí ninguén se aparta, a todos les gusta mandar. Chamo ao teu superior, que se veña a presentar, a ver si dunha vez por todas isto se pode aclarar. Preséntese ben superior a esta línea de combate, que hai aquí un individuo que se cree moi importante.